O Laboratorio de Apoderamento LGBT é un proxecto impulsado por Rexenerando co apoio da Deputación da Coruña que busca sensibilizar as comunidades locais na importancia do respeto pola diversidade sexual. Os centros educativos son espazos nos que se van dando pasos para a inclusión da diversidade sexual e para acoller o alumnado LGBT, pero aínda falta moito traballo por facer, non? O alumnado considera que os seus centros non son espazos seguros para a diversidade. Entón, dende aí, xuro desta necesidade de poñer en marcha este proxecto. Forma parte dunha liña de traballo en Rexenerando, os laboratorios de Rexenerando, nos que buscamos levar ao mundo, levar á sociedade metodoloxías da innovación social e ferramentas da facilitación de grupos como para entender que nos pasa cun tema, abrir espacios para falalo e pensar xuntas ideas para mellorar o noso contexto e o noso territorio. Vemos con este tipo de proxectos que queda moito por facer. A rapazada necesita máis apoio e está demandando tamén das institucións. Para nós é fundamental. O noso apoio sempre vai estar con eles. No laboratorio quixemos abordar o tema da diversidade sexual dun xeito integral, sendo a mocidade da comarca de Ferrolterra a protagonista, pero tamén traballando con outras axentes, non con adultas, con responsabilidades, que se relacionan coa mocidade e teñen un impacto moi importante nas súas vidas, como as súas docentes, as súas familias e persoal técnico e político de 6 concellos da comarca. Traballamos con máis de 200 mozas, moces e mozos en aulas a través de obradoiros nos que sensibilizar a comunidade educativa sobre a diversidade sexual, coñecendo que a realidade é moito máis diversa do que pensamos ou do que nos contan. Tamén analizamos como esta diversidade sexual impacta nas nosas vidas. Detectamos aquelas necesidades con máis enerxía e máis interese nas aulas para poder crear accións, ideas e prototipos que nos axudaran a mellorar o territorio, non? Para tamén poder trasladar estas ideas ás adultas con responsabilidades. Para pechar este proceso, xuntámonos nun encontro final, pois mocidade, docentes e persoal dos centros educativos e técnicas e políticas dos concellos participantes, nun encontro, nun espazo onde poder compartir aquelas ideas que saíron das aulas e aquelas necesidades e que tamén as adultas puideran, como valorar esas accións, creando un espazo moito máis cercano entre a mocidade e as adultas, que é algo que moitas veces falta, e poder pechar un poquinho máis este proceso na procura de próximos pasos nos que mellorar os nosos territorios para que sexan lugares máis inclusivos e respectuosos para todos. Creo que ese tipo de proyectos son necesarios porque hay gente que aún no lo entiende o gente que aún se burla de ello. Ainda que non che guste o tema, apuntarte a este tipo de eventos porque pode resultar que acabe gustando e así poder comprender as persoas e non faltarles ao respeto nin facelas menos. Poder expresarnos tal e como somos e que haya xente que nos escoitara e nos apoyara. Pareceme que é un tema importante para a cantidade de homofobia que chega a haber nun centro. Xa que hai persoas que, non toman en conta os sentimientos de outras persoas. Conciencia más a la gente que no sabe mucho del tema para que así haya más respeto en general. Sí, estamos en el siglo XXI, pero igualmente siguen habiendo abusos a personas del colectivo o sin serlo, entonces está bien que se pueda hablar más, que se vea muchísimo más, así se puede evitar con esta charla que se reduzca muchísimo más los abusos y esas cosas, genial.